Son Iria, participei no IGA 2018. Para min o IGA foi unha convivencia fantástica con falantes de linguas minorizadas de todo o mundo, onde puidemos aprender todos de todos e tamén puidemos aprender novas ferramentas lingüísticas que poñer en práctica nos nosos ámbitos de traballo e no día a día. Por iso animo a todo o mundo a que se anime a participar no IGA 2020, porque é unha experiencia moi, moi positiva. Amaika gara, basatos?